Hoxe o día da lingua materna, pero en Poio xa festexan a Rosalía. O día dedicado á nosa poeta máis universal vaise celebrar este mércores, pero no municipio xa arrancaron hoxe a homenaxe con esta intervención nas árbores do parque que leva o seu nome na parroquia de San Salvador. O prato forte será este mércores cunha dobre representación da acción teatral Sempre Rosalía. Vamos a ter no IES de Pollo e na Praza da Chousa unha intervención teatralizada a cargo de producións dispersas que van a sacar, pois eso, a vida de Rosalía, os seus textos, pois á rúa unha vez máis. Ademais, o Concello tamén anima a participación dos centros educativos do municipio nesta acción artística para achegar a figura da Rosalía á rapazada. Convidamos os centros educativos a que colaboraran e participaran desta acción artística nos seus centros, achegándolle pois, estos poemas e coas fotiños que nos manden tamén coas súas actividades, pois faremos unha entrega duns lotes de libros que se mercaron no comercio local de Pollo pois, para enriquecer un pouco máis as súas bibliotecas. A maiores o xoves e tamén pensando nos máis pequenos, a Biblioteca Municipal vai acoller a actividade da Aurora o Esplendor. Vai haber unhas actividades narrativas coas que achegar o público entre 4 e 8 anos pois a obra de Rosalía e, bueno, sementar pensamentos. O alcalde salienta que todas estas actividades serven para chegar á veciñanza en xeral e á rapazada en particular o valioso legado da poetisa de Padrón. Creo que é importante pois tela sempre presente. A Rosalía xunto cos nosos Castelao, Bóveda e outros que de alguma maneira deixaron unha pegada forte na nosa nación, pois creo que é importante que teñamos ese recordo, para que as novas xeracións que nos van a suceder, pois teñan ese recordo, e que Rosalía estea presente sempre na nosa memoria e no noso sentimento.